Hola, boa tarde. Boa tarde. Cando nos convidaron aquí a falar no LG por 15, estes serán sobre lingua galega, sobre economía social e solidaria e, en definitiva, sobre o noso proxecto, tiñamos claro que podíamos comezar cunha lenda ameríndia que, lamentablemente, neste caso, é moi acaída, dada a recente vaga de lumes por todo o país. Nos, ademais, como somos traductores, tendemos a adaptalo todo e leválo ao noso contexto e, neste caso, permitímonos facer un par de axustes. Contase que un día na Fraga prendeu o lume. Os animais todos estaban horrorizados e paralizados de medo sin saber que facer. Únicamente un pequeno paporroibo comezou a ir levando pinga a pinga no seu bico para intentar apagar o lume. Un raposo que estaba por ali e que observaba a trasfega do pequeno paxaro, díxolle, mofándose del, que facía, que el solo non iba a conseguir nada. O que lle contestou o paporroibo que posiblemente el non conseguise apagar o lume, pero polo menos estaba a facer a súa parte. Cando decimos poñer en marcha Catro Ventos Editora, o fixemos con esta filosofía en mente. Pero cando un se pregunta cal é a nosa parte no relativo ao galego e tamén a economía social e solidaria, tendo en conta que somos profesionais da traducción, da edición, da publicidade, pensamos que debíamos publicar libros en galego sobre 4 ou 5 temáticas: a ecoloxía, a economía social, o consumo responsable, a educación alternativa e, por último, os dereitos humanos. Se pensamos no noso proxecto, o espírito asociativo está presente desde o minuto cero, desde a nosa creación. O que xurdiu como unha idea persoal foi evoluindo e foi collendo forma grazas aos colectivos nos que participamos. De feito, cando miña irmá Cris e máis eu comezamos a buscar socias para pôr en marcha a editora, o que fixemos foi contactar coa AGAPETI, Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación. Así foi como coñecemos a María. O seguinte paso era atopar alguén que soubese de maquetación e de edición. María traballaba nun espazo de coworking en Vigo, e no que estaban tamén Isidro e Alicia, que se sumaron con entusiasmo ao proxecto. E, por último, cando a miña irmá Cris non puido continuar no proxecto, falamos con Patricia, que tamén era socia da AGAPETI e que tamén traballaba no mesmo espacio de coworking. Ben, logo desta introdución de Miguel a cal foi o nacemento de Catro Ventos, que, como vedes, nace, ten un espírito claramente asociativo, pensamos que non está de máis tamén facer unha pequena introducción a en que consiste a economía social e solidaria, que, ao fin e ao cabo, un dos temas que imos tratar nesta charla. E, sobre todo, indicar que é o que diferencia do modelo económico imperante na actualidade. Na economía social e solidaria dáselle prioridade igual ou maior aos aspectos culturais, sociais e ambientais fronte aos aspectos puramente económicos ou financeiros. Isto implica que calquera actividade que se desenvolva a partir dunha entidade da economía social e solidaria ou dunha empresa debe pasar sempre por un filtro ético. Este filtro ético implica que se van a avaliar o impacto que esta actividade vai ter, xa se sea impacto positivo ou negativo, non só a nivel individual para a propia empresa ou entidade, en termos, por exemplo, de beneficio, de rendibilidade, senón tamén para a contorna próxima e para a sociedade. Quizáis encontramos aquí o primeiro paralelismo entre economía social e solidaria e lingua galega. Un paralelismo, neste caso, negativo, porque ten que ver co tema do prestixio e dos prexuizos que xa foron salindo nas charlas anteriores dos nosos compañeiros. Por exemplo, desde que empezamos o proxecto, non é a primeira vez que nos preguntan se imos facer cartos en dunha cooperativa, que, ao fin e ao cabo, ademais, unha cooperativa do sector cultural, inda fósemos gandeiros ou agricultoras. Esa é unha das dos prexuizos ou preguntas prexuizosas coas que nos topamos. E logo, obviamente, tamén outro prexuizo con respecto á lingua galega, que nos pregunten por que tanto esforzo traducir para o galego, publicar en galego, se o galego non se lee ou se o galego solo se fala en Galicia. Ben, todas estas preguntas sirven un poquinho de fío
para todo o que vai seguir a continuación, pero vamos volver por un momento á economía social e solidaria e a ese filtro ético do que falábamos antes. Cando unha entidade decide apostar por este tipo de economía e de modelo económico, o que fai en realidade é aplicar os seis alicerces que se recollen na Carta de Principios de REAS, Red de Redes. REAS é a entidade estatal na que se agrupan colectivos e iniciativas territoriais ou sectoriais relacionados coa economía alternativa e solidaria. Ímolos repasar moi rapidiño, son estes seis que vedes na pantalla. O primeiro sería a sustentabilidade ambiental, o segundo é a cooperación con outras entidades e iniciativas, o terceiro é a equidade a nivel interno, que se plasma no principio unha voz, un voto. O cuarto é o compromiso coa contorna, que se plasma tamén no principio pensa global, actúa local. O quinto son as condicións xustas de traballo e, por último, sexto é a sustentabilidade económica, que significa que hai que tentar que o proxecto sexa rendible pero sen ter ánimo de lucro. Ben, este filtro ético, estes principios éticos están asumidos en 4 Ventos Editora desde o principio do proxecto. De feito, desde o principio somos membros de REAS, que xa comentaba Miguel en que consiste, e dende hai pouquiño tamén pertencemos a Espazo COP, que é a Unión de Cooperativas Galegas. Non tanto, seguramente pensamos que, coñecendo o contexto galego, seguramente moitos de vos pensedes ou relacionedes a este eido ou estes principios coa agricultura ecolóxica. Pero o certo é que son numerosas as entidades de economía social e solidaria que existen en Galiza que ofrecen diferentes servizos e produtos e que, ademais, que o fan en galego. Así, por exemplo, podemos contratar servizos de telefonía, produtos bancarios e parabancarios ou a suministración eléctrica do noso fogar a entidades, empresas que se rexen por estes principios. Podemos mercar roupa feita con tecidos procedentes de recursos ecolóxicos e onde ademais se respetou a dignidade e os dereitos laborais das persoas que confeccionaron esas prendas. Podemos comprar produtos alimentarios de ecolóxicos, de tempada, de proximidade, de comercio xusto, participar e acudir a actividades, eventos culturais ou outro tipo de eventos de participación cidadá organizados con estes principios en mente, contratar servizos informáticos ou aloxarnos en establecementos turísticos que teñen estes principios en mente, como decíamos, e que se preocupan, sobre todo, polo impacto directo na súa contorna próxima. E, obviamente, tamén podedes ler libros en galego feitos, editados, seguindo estes principios e este filtro ético do que vos falábamos. Cando decidimos o título desta intervención, falábamos de lingua de prestixio, que o galego era unha lingua de prestixio na economía social e solidaria. O decíamos porque todas estas entidades que acabades de ver e moitas outras utilizan o galego tanto a nivel interno, nas súas xuntanzas e asambleas, como de cara a fora, na súa comunicación xeral, nas redes sociais, cando interactúan con outras entidades e tamén cando se relacionan con as administracións públicas. Cando coñecendo a situación diglósica do país, pode parecer que falar do galego como lingua de prestixio é un atrevemento. Pero o certo é que, se pensades na vosa contorna próxima, por exemplo, se formades parte dun grupo de consumo, dunha asociación ecoloxista ou dunha asociación veciñal, ou en xeral de calquera tipo de colectivo de aquí preocupado pola defensa dos dereitos lingüísticos, dos dereitos sociais, da protección do medio ambiente, veredes que, como comentaba Miguel, o galego é a lingua vehicular, é a lingua de comunicación. E dentro destes colectivos tamén encontramos moitas veces xente que, o mellor no seu ámbito privado, é castelán falante, pero que neste eido da súa vida pública fai o esforzo de falar en galego. Decimos esforzo porque o mellor é un esforzo que, sin embargo, non fai en outros eidos desa vida pública, como pode ser perante a administración, nun xulgado ou nun servizo hospitalario. Ben, nós non nos dedicamos á socioloxía, somos traductores. Cando
queremos pensar a que se debe isto, esta relación de prestixio entre estes dous fenómenos. Parecenos que hai certas circunstancias que se dan especiais nos dous casos. Empezando polo feito de ser dous eidos minorizados. Dous eidos que propoñen un cuestionamento do statu quo e do modo de vida aceptado xeralmente sin aplicar un filtro crítico. Apostan pola heteroxeneidade tamén, por un modo de vida distinto, como falábamos. Neste caso, e tamén ligados, por que non, tamén as clases populares, os dous. Son dous eidos nos que cada esforzo individual, como destas persoas das que falamos, suma, e cada paso que deamos a nivel persoal axuda a dar o seguinte paso. En ambos os dous casos atopamos tamén un paralelismo na actitude fatalista que vemos en moita xente. No caso do galego, todos coñecemos persoas que din que non falan o galego porque non estudaron na escola, porque a normativa non deixa de mudar, ou mesmo se son galego falantes, o deixan de utilizar en contextos máis formais ou profesionais. No caso da economía, economía social e solidaria, atopamos xente que directamente pensa que é imposible cambiar de modelo. Tamén atopamos xente que, pola contra, está convencida de que avanzamos cara a un colapso da nosa civilización que está ligado ao cambio climático, ao esgotamento dos recursos ou a defensa do crecemento ilimitado. En ambos estes dous supostos pode resultar moi útil a teoría do filósofo francés Jean-Pierre Dupuy. Ele fala dun concepto que é o catastrofismo ilustrado. Básicamente, o que significa o catastrofismo ilustrado é esta definición que tedes na pantalla, que di comprollar as catástrofes de fronte, consideralas como seguras para ter así a posibilidade de evitalas. Fronte á diminución do número de falantes de galego, fronte á reducción do número de publicacións na nosa lingua, fronte á posición dominante do castelán, nos apostamos por publicar traducións sobre economía social e ecoloxía. Facémolo tratando temas e animando a xente a que fale de temas como a transición ecolóxica e a necesidade de cambiar de modelo, o consumo consciente responsable, por exemplo, facendo na casa produtos de limpeza e de cosmética. Tamén tratando o tema dos dereitos dos animais a través, por exemplo, dunha fábula na que os animais xulgan os seres humanos. Falando da biodiversidade e do perigo que supón a sexta extinción masiva de especies. Ou, por último, tratando o tema dos dereitos humanos e preocupándonos pola realidade que temos ao redor. Ben. Realmente, se analizamos a nosa trayectoria, que tamén temos que dicir que é unha trayectoria curta, porque se fai agora este mes un ano do noso primeiro lanzamento, como os decía, se miramos esa trayectoria por agora breve, pero facemos un balance, pois temos que dicir con alegría que o balance é positivo, que o proxecto é viable, e pensamos que isto non só se debe ao feito de que haxa interese polos temas que nos abordamos, senón tamén polo feito de que o galego aquí funcione como marca de calidade. Ben, volvendo un poquinho á historia do principio, á lenda, o Papo Roibo, para nós, cada un dos nosos libros é como unha destas pinguiñas do Papo Roibo. Sería o que diríamos a nosa resposta resiliente, unha resposta de resiliencia á situación actual do mundo. Un proxecto, unha resposta resiliente que pode parecer moi local, moi pequena, pero como di o ecoloxista Paul Hawken, na actualidade, se sumamos todos eses proxectos que hai por todo o mundo de resiliencia, locais, pequenos, todos eles, en conxunto, constitúen actualmente o movimento social máis grande que existe na Terra. Para rematar xa, gustaríanos lervos un par de citas que resumen moi ben a nosa atitude perante estes desafíos. A primeira desas citas é da escritora e feminista galega Begoña Caamaño. Nunha obra que ambienta na illa utópica de Ea, se menciona unha carta que Circe escribe a Penélope. En ela di, quen sabe, se cadra algún día somos quen de mudar a historia que outros escribiron por nós. A segunda das citas é da primatóloga e antropóloga Jane Goodall.
Ela dixo, o meirande perigo a que se enfronta o noso futuro é a apatía. Derrotar a apatía é o primeiro paso cara á resiliencia. Moitas grazas. Gracias.